Se celebrase o Día Mundial contra as Enfermidades Raras que en Galicia afectan a unhas 200.000 persoas. Son difíciles de diagnosticar e de tratar, aparte de que non teñen cura. Os enfermos queren que se investiguen máis e dotar o sistema público de máis recursos. Eva padece unha enfermidade rara dende os 14 anos e ten 50. Os médicos non lle dan co diagnóstico. Dóelle todo o corpo, como ela di, ten unha patoloxía desperdigada. Peregrina polas consultas e non pode facer vida. Dor. Teño un hándicap que a medicación da dor non me fai efecto, o cal eu tiro para diante. Olalla leva un ano diagnosticada a migralepsia, o que quere dicir que lle doe a cabeza todo o día sen descanso. Está incapacitada e cobra unha pensión mínima. Unha migraña, non sei se a xente que me ve sabe o que doi unha migraña. Bueno, pois eu teño desde que me levanto hasta que me deito. O sea, o meu descanso é artificial, non podo dormir por mí mesma, teño que tomar tratamentos. Chámanse enfermidades raras a aquelas que teñen unha prevalencia de menos de 5 casos por cada 10.000 habitantes. Son crónicas, de base xenética, causan invalidez e non teñen tratamento específico. Hai máis de 7.000 identificadas. Máis da metade das persoas afectadas, en Galicia o total é de 200.000, son nenos ou adultos novos. Hai enfermedades que o mellor existe un caso ou dous a nivel nacional. Por iso nestas enfermedades non ten sentido ter fronteiras, non? Tens que ter unha perspectiva moitísimo máis amplia. Estes enfermos aproveitan o día de hoxe para visibilizaren o que lles pasa. Queren que as enfermidades raras se sitúen no lugar que lles corresponde no marco da saúde pública.